Moi pretiño de Compostela poñemos rumbo ao concello de Vedra para coñecermos unha casa espectacular. As súas propietarias, que poden presumir de habitar unha morada moi vivida, chámanse Guillermina e Estela. ¿Qué tal, Guillermina? ¿Cómo estás? Hola, bo día, que tal? Fuimos a visitarte a ver a túa casa. Pois cando queirades, empezamos. Veña, pasade por aquí. Aquí temos unha das partes principais da casa, que é a piscina, que aparte do interés que ten que sexa cuberta, porque en Galiza co clima que temos é moi interesante podela usar todo o ano, é a luminosidade. A min é unha das cousas que máis me preocupaba, non? Usades moito esta piscina, entón? Moitísimo. Se ven un inverno un pouquiño desoleado, está quente todo o ano. Que máis vamos a topar nesta planta? Pois nesta planta, bueno, non ten dos plantas. A planta de abaixo, pola caída do terreo, fixose o salón abaixo, pero realmente é case unha planta, non? Nesta planta, ademais, acceso continuo á piscina, temos a cociña con comedor, con seu office, moi cómoda, porque ten saída tamén á finca por aí, está perfectamente equipada, é moi cómoda, moi fácil de limpar, a min gustame moito a cociña. Con quen vives ti? Eu vivo coa miña muller, Estela, e as miñas 3 fillas, pero as 3 fillas andan polo mundo, entón, a verdade, vivimos as 2 horas e goa a nosa cadela que anda por aí. Seguindo o camiño, temos, de novo, o eixo central da casa é a piscina, que aquí divide un pouco os espazos, e aquí, neste pequeno corredor, vimos ver agora as 2 habitacións das rapazas, que teñen o seu vestidor sin portas, sin nada, porque eu quería así. Cando te enfadas non podes dar un portazo? Non, nesta casa os portazos están totalmente fora de sitio, non há lugar. Son 2 habitacións, supoño que haberá xente que dirá, bueno, son pequenas, son grandes. A min interesábame que os espazos comuns foran moi grandes. E os espazos, bueno, pues individuais para dormir. Esta habitación sería a de Sara e Adriana. Aquí, perennemente, xa non viviron ningunha das 2, porque xa estaban fora. A que viviu máis tempo aquí nesta casa foi Elena, fai 4 anos que marchou para Granada, que está estudándola. Imos ter unha psicóloga na casa. Esta é a habitación dela, de Elena. Bueno, ten un aspecto un pouco máis de vivencia, non? De que está máis vivida. Agora chegamos a unha zona, bueno, para min privilexiada e que me paso o día aquí metida, porque é o meu estudio. É moi agradable no inverno estar traballando aquí e de repente levantar a vista e ver o que tes diante. Nesta parte de aquí, estas 2 baldas, fundamentalmente historia e arte, sobre todo historia. E logo, a partir de aí, hai prácticamente todo, hasta ali, mulleres, historia das mulleres, porque... Historia das mulleres? Sí. É unha casa moi feminina e feminista tamén. É feminista, fundamentalmente feminista. Sí, como está tan denostado ese termo, a mí me interesa me reivindicalo. E aquí temos a Estela, a miña muller. Hola, que tal? Bos días. Que tal, Estela, como estás? Pois aquí estamos, traballando un pouquiño. No teu despacho particular. Este é meu despacho, pequeno, pero, cas vistas maravillosas que teño. Que o que máis che gusta a ti desta casa? A sensación de placidez e logo a construción da casa que, a pesar de que é moderna e contemporánea, non rompe ca estrutura do entorno, non? Seguimos con Guillermina mirando a casa, te parece? Esta é a habitación principal. Bueno, como facedes aquí para dormir con tanta luz? Non, péchase todo. Péchase todo con foscurit. Bueno, hai outras fórmulas, non? Nós decidimos esta. Vos preferides luminosidade? Sí. Sempre? É que a min o arquitecto, cando planeei a casa, porque eu son unha admiradora nata do funcionalismo, el díxome a que non renuncias. Eu díxelle que non renunciaba a 2 cousas fundamentais. Unha, a luz,
porque a min a luz parece moi importante, en Galicia hai pouca, e outra a humidade. Non quería ter unha gota de humidade na casa, por iso a fixen de formigón puro e duro. Houve alguén que en un momento díxonos que esta casa estaba demasiado vivida. A min, o que lle pareceu ao mellor un insulto, a min pareceume unha cosa maravillosa, porque sí, é verdade, está moi vivida, porque as casas as facemos as persoas. No tiene corazón, calavera no llora, serenata de amor. Imos pasar á zona de servicio desta habitación e que ademais está relacionado, isto o abrimos, entra tamén a luz, isto sería o que dá ao salón. Esta parte de aquí, como vedes, é o vestidor. Quen ten aquí máis roupa das dúas? Bueno, eu. Hey, Lordy, mama, I heard you wasn't feeling good. Puximos abaixo a ver o salón. It's all around the neighborhood. They say you mean an evil. A min gustábame que os espazos comuns foran moi grandes, porque realmente onde se fai a vida, ou polo menos a que facemos nós, e cando están as rapazas e veñen con xente e tal, aquí chegamos a ter unha festa de 45 persoas. E que me dis dos mobles, Guillermina? Bueno, algúns eran nosos, pero outros fixémonos apropiados, por exemplo, ese que está aí, que é unha librería doble, que dá para os dous lados. Este sería o comedor principal, os venres, os sábados. É raro que non cenemos aquí, bueno, pues con compañeiros, con amigos. He's got another woman now, hanging on his arm. Yeah, yeah, yeah. Este piano regaloulle o meu sogro, ex-sogro, porque para min é unha persoa moi importante. Regaloulle a miña filla do medio, porque toca o piano. Ten aquí, que enmarquei, a factura. Costou 850 pesetas no ano 1899. Dende aquí podes falar coa xente que está no baño. Pois sí, porque está aí ahora Estela. Mira, podemos facer de todo. Podemos manter unha conversa estupenda. Ain't got no home, ain't got no shoes, ain't got no money, ain't got no class. Bueno, non sei se vos fixastedes na chimenea, que é moi importante a chimenea nesta casa, porque toda esta parte que estamos vendo da habitación principal, dos estudios e tal, prácticamente non hai que poñer a calefacción. E de verdade que aquí sí que estamos moitísimo tempo no inverno. Unha das cousas máis importantes do teu salón é a conexión co exterior. É que esta conexión, agora no Brao, está prácticamente sempre aberta, accédese perfectamente á finca, que é moi agradable no Brao, pero no inverno tamén, porque a choiva aí sentada pois é moi agradable. And what have I got? Why am I alive anyway? Os días que fai moita calor, pois comemos aquí, está así sombrío, é unha zona moi agradable para comer un día de moita calor. Got my hair, got my head, got my brains, got my ears, got my eyes, got my E nose. por aquí accedemos á horta. Calabacís, hai algúns na cociña que quitei onte. I got my tongue. Aí temos unha especie de solarium, as hamacas, é moi agradable. Por la tarde e noite sempre tomamos aí o aperitivo noso, non? E cando nos relaxamos un pouco, sentámonos aí a tomar un viño, poder ser. Bueno. Pois saúde, sobre todo. Por vos, chicas. E moitas grazas. Moitas grazas a vos por ensinarnos a vos a casa, que é maravillosa. A partir de agora tamén é a vos, eh? Exactamente. Pois volveremos pronto. Sempre Vale, benvidos. veña, encantadas. Chao. Hasta logo. Cariño. Hasta pronto. Somebody